Boas noites. O expresidente da Deputación de Ourense, José Luís Baltar, prestou hoxe declaración ante a xuíza Pilar de Lara pola súa imputación por un suposto delito de cohecho no marco da operación Pokémon. Está imputado xunto con outras 17 persoas que xa declararon a semana pasada despois de que un informe de aduanas o situara como un dos receptores do diñeiro repartido por Vendex entre partidos políticos antes das municipais de 2011. José Luís Baltar negou que recibira nunca cartos desta empresa e subliñou que non coñece a ningún dos directivos da mesma. O excargo popular chegou aos xulgados lucenses arredor das 10 da mañá e declarou durante pouco máis de 20 minutos. A súa chegada dixo estar tranquilo. Ahora xa estou acostumbrado. Xa non hai problema. Está un pouco cansado de tanto... No, porque botei agora 2 días de descanso, sábado e domingo, o que lle toca a todos os obreros. Traballas a semana, descansas sábado e domingo, e o lunes volves a empezar tranquilamente. ¿Vai a declarar ou...? Sí, por suposto que sí. Está tranquilo. Tranquilo totalmente. Os xulgados de Lugo comezaron unha nova investigación que ten a súa orixe precisamente na operación Pokémon. A xuíza Estela San José estuda unha posible estafa piramidal que tería a súa orixe no axente de bolsa Clemente Carnero. O xulgado número 3 de Lugo instrúe dende hai meses unha causa por un suposto calote piramidal tras recibir varias denuncias de inversores que sinalaban o axente de bolsa Clemente Carnero del Teso como responsable da mesma. Segundo informa na súa edición de onte o xornal El Progreso, a investigación vai lenta e aínda está nos seus primeiros pasos, pero dispón xa de suficientes informes policiais que apuntan a que hai caso. E como comeza a ser costume en Lugo, a instrucción comparte un elemento común con outras investigacións. A súa orixe parte da operación Pokémon, co fin de constatar o entorno de persoas vinculadas directa ou indirectamente ao investigado Javier Reguera, así como pescudar se este tiña cartos que puideran estar ocultos en mans de terceiras persoas. Un axente da Policía Xudicial da Garda Civil de Lugo contactou en maio do ano pasado cun lucense e a súa muller que lle trasladaron que tanto eles como outras persoas puideran ser vítimas dun calote por parte de Carnero del Teso. O axente considerou que os feitos podían ser constitutivos dun delito, polo que os puxo en coñecemento do xulgado número 1 de Lugo. Nese intre, Pilar de Lara abriu dilixencias e pediu a Unidade de Delincuencia Económica da Policía Nacional que investigara os feitos. Mais tarde, a investigación pasou a mans de Estela San José, que xa chamou a declarar a 4 supostos perxudicados. Dende entón a xuíza xa escoitou 15 testemuños e recibiu un informe de 31 contas bancarias de 9 entidades diferentes, coas que dun xeito ou outro Carnero del Teso ten relación. 28 días de folga na recollida do lixo e a situación sigue sen visos de solucionarse. O reforzo das brigadas de Urbaser con traballadores alleos á concesión conseguiu reducir o lixo acumulado nas rúas, pero as papeleiras levan 28 días sen baleirarse e neste tempo tampouco se limparon nin barreron as vías, as beirarrúas nin os contenedores, polo que o aspecto e o cheiro da cidade en algúns puntos é insoportable. O plantel de Urbaser denunciou hoxe que Traxa está recollendo lixo en zonas que non están sendo consideradas de alerta sanitaria, algo que negou hoxe o alcalde de Lugo. Precisamente, José López Orozco exixiu hoxe o fin da folga. O rexedor dixo que a paciencia ten un límite e exixe a Urbaser que garanta aos traballadores de Lugo a mesma suba salarial que veñen de acordar para os de Santiago de Compostela. Tamén anunciou que hoxe o consistorio lle comunicou a Urbaser a sanción proposta polo instructor que ascende a 30.000 euros, o máximo permitido pola lei, por incumprir os servizos mínimos. Con respecto a
unha posible rescisión do contrato, dixo que o expediente de caducidade sigue o seu curso e que non lle tremerá a man. Os servizos municipais tamén estudan un posible desconto no recibo do lixo aos lucenses proporcional aos días que se estés en servizo. Se ben Orozco sinalou que aínda no caso de facerse xa non será no deste trimestre. Traballamos todo este tempo mantendo un prudente silencio, non cómplice con ninguén, senón prudente silencio. Pero a paciencia dos lucenses e do alcalde teñen un límite. Por iso, como alcalde de Lugo, exixo no nome dos cidadáns a fin desta folga. Teñen un bo espello no que mirarse. A negociación e o acordo acadado pola empresa e os traballadores en Santiago de Compostela. O alcalde de Lugo exixe á empresa Urbaser que garanta aos seus traballadores de Lugo a mesma subida salarial que acaba de pactar cos seus empregados en Santiago. E hoxe mesmo foille comunicada á concesionaria a proposta de sanción feita polo instrutor do expediente aberto, que é polo máximo importe previsto pola lei, 30.000 euros. Desde que comenzou a folga, e a pesar de que siguen sin cumprirse os servicios mínimos, conseguimos a retirada de 1.920 toneladas de lixo. Urbaser retirou 1.344 e Traxa 576. Dende o Partido Popular criticaron hoxe que o goberno local estude un desconto proporcional nos recibos do lixo e que renuncia a facer un desconto do 100% dos días que dure a folga. O que queremos denunciar é que o goberno municipal o que está parece buscando excusas para non devolver ou deixar de cobrar o 100% dos días de folga no recibo do lixo. É dicir, está buscando excusas para que a través de informes de funcionarios municipales pois que non descontar o 100%, descontar só unha parte amparándose en que hai unha parte de lixo que se está recollendo todos os días e, polo tanto, non pode descontar a parte íntegra que correspondería cos casi un mes, faltan 2 días para un mes, no que levamos xa de folga. Entón, nosotros entendemos que son, desde logo, todo o que pretende, o único que vai facer é dar máis traballo do que pretende aforrar, e nós o que pedíamos e o que plantexamos na nosa iniciativa, que se aprobou no Pleno, e o que pedimos é que se desconte o 100% da parte correspondiente aos días de folga no recibo dos veciños. É dicir, falar de rescate que costa 3 millóns de euros, oiga, é que naide está falando dun rescate da concesión. Se se fai un rescate, lóxicamente, como calquer rescate dunha concesión, hai que pagala. Pero, ao mellor, o que procede non é o rescate, precisamente. Ao mellor, o que procede é a rescisión, si é que procede, pero o que habría que estar estudiando é a posible rescisión por incumplimento do contrato. Naide falou de outras cousas, senón deso. E se é unha rescisión por incumplimento do contrato, entendo que non procede ningún tipo de indemnización. E así o levábamos nós na emenda que presentamos no Pleno. Así iba nesa dirección. Entonces, que non mezclemos as cousas, porque, claro, falar de 3 millóns de euros me parece que iso é para desviar o tiro e despistar a xente e seguir aguantando e o que o conflito madure e por cansancio, pois aquí cedemos todos e se acabou. E salga encima de campeón o Concello. Desde logo, a postura e a administración e a gestión deste conflito, desde o goberno municipal, ten moitísimo, moitísimo que desexar.
Dende Unións Agrarias denunciaron hoxe os recortes nas axudas europeas que están sufrindo a gandeiría de montaña por parte da Consellería do Medio Rural. Subliñan que nos últimos tempos lles están chegando aos labregos cartas de denegación destas axudas, co cal o 20% dos solicitantes estarían xa quedando fora das mesmas. Por iso, dende Unións Agrarias pedirán un subprograma especial de apoio á gandeiría de montaña dentro do PDR 2014-2020. En Unións Agrarias estamos moi preocupados porque nos últimos días están chegando moitas cartas de negación a agricultores e gandeiros, sobre todo das zonas de montaña, sobre todo nas provincias de Lugo e Ourense, onde se están poniendo trabas para que cobren as axudas do segundo pilar da PAC que viñan cobrando hasta ahora. No PDR que está elaborando a Xunta, que é o Plan de Desenvolvemento Rural para o período 2014-2020, onde se van a asignar cerca de 1.250 millóns de euros para o seguinte período de programación, dos cales casi 900 os vai poñer a Unión Europea. Desde Unións Agrarias vamos a pedir que se faga un subprograma temático para a gandeiría de montaña, é dicir, vamos a pedir un apartado especial dotado de fondos, dotado de coherencia, onde todas as medidas da Unión Europea que di que se poden poner en marcha para a gandeiría de montaña para compatibilizar coa prevención de incendios se poñan en marcha. Se seleccionen todas esas medidas do catálogo de opcións que dá a Unión Europea de forma coherente, de forma planificada e se doten de orzamento. Hai que ter en conta que as previsións para os próximos 7 anos, coincidentes con este período de programación, para o medio rural e para a agricultura e ganadería de Galicia, especialmente da zona de montaña, son dramáticas. Se vamos ao censo de agricultores e gandeiros, nos próximos 7 anos se van xubilar en Galicia casi que a mitad dos agricultores e gandeiros que están ahora en activo, simplemente porque chegarán a idade de xubilación. Estamos falando de casi un 40% de explotacións, un 40% de agricultores e gandeiros que van a desaparecer da actividade nos próximos 7 anos. E frente a ese dato tan dramático, as previsións da Consellería é que únicamente se incorporen un 2,5% de actividade. O sea que estaríamos falando que nos próximos 7 anos, entre os que se van por xubilación, só por xubilación, xa non digamos por outros problemas de rentabilidade, etc. E os que se van a incorporar, vamos a perder un 37,5% de explotacións e de agricultores e gandeiros. Isto va a crear unha situación moi problemática para xestionar o interior de Galicia, para xestionar a prevención dos incendios forestales. Despois de 3 temporadas e media, Javi Muñoz deixa o Durán Maquinaria Ensino. Así o comunicou esta mañá o club, que xa traballa na búsqueda dun sustituto. Hoxe coñeceuse o adeus de Javi Muñoz ao banco do Durán Maquinaria Ensino. O técnico lucense despídese despois de 3 temporadas e media dirixindo o Ensino, no que foi a súa primeira toma de contacto co baloncesto feminino. Javi Muñoz sae do equipo lucense, no que foi unha das épocas máis gloriosas da historia do club, xa que cun equipo con moitas rapazas saídas da canteira, o adestrador acadou que o rendemento fora máis alto do agardado e levou o equipo a disputar 3 fases de ascenso consecutivas á Liga Feminina 1. Dende o club quixeron agradecer o esforzo e implicación do técnico lucense no proxecto do Durán Maquinaria Ensino e desexáronlle o maior dos éxitos no futuro e que poida demostrar a súa valía persoal e profesional. Ademais, aseguraron que non queren que isto sexa un adeus e que oxalá no futuro os camiños de Javi Muñoz e do Ensino poidan cruzarse de novo para emprender unha nova aventura xuntos. Lugo foi a capital do vólei praia esta fin de semana. O Aeródromo de Rozas acolleu unha proba do circuito galego na que participaron case 40 parellas. O Aeroclube de Rozas acolleu esta fin de semana a primeira proba do Campeonato Galego de Vólei Praia que se celebraba en Lugo e que estivo organizada polo Club Vólei Praia Lugo. Os primeiros campións desta cita foron a parella formada por Gómez e Tobar en categoría masculina e por Rivera e Triñones en categoría feminina. Na categoría feminina
participaron un total de 20 parellas, o que deu lugar a 42 encontros, mentres que na masculina houve unha menor participación. A final feminina disputaron a parella formada por Pepo Garrido e Claudia Rozas do MB de Lugo contra Sara Rivera e María Triñones do Vólei Praia Vigo e Club Barraña, onde estas últimas gañaron a final. En categoría masculina, a parella formada por Eduardo Rodríguez e Cristóbal Álvarez, ambos do Vólei Praia Vigo, perderon a final ante Pablo Gómez e Hernán Tobar do Club Ourense de Vólei Praia. O Club Deportivo Lugo confirmou esta mañá a fichaxe do central Jon García. É o segundo fichaxe do equipo despois de Albert Dalmau. O Club Deportivo Lugo confirmou hoxe a incorporación do defensa central formado no Athletic de Bilbao B, Jon García, de 23 anos. O central vasco, que mide case 1,80, defendeu as 3 últimas temporadas a camiseta do filial do Athletic de Bilbao, co que esta campaña disputou 34 encontros e anotou 2 goles. Deste xeito, Jon García trocará de cidade, pero non de cores, e de novo vestirá de roxibranco, e el Lugo coincidirá outra vez con Álvaro Peña, que tamén defendeu a camiseta do filial bilbaíno hai 2 temporadas. O xogador vasco é a segunda fichaxe do Lugo, despois de que hai 2 semanas o club confirmase a chegada do tamén defensa Albert Dalmau. O Lugo, que deu a baixa a David Prieto, ten cuberto xa o centro da zaga, un posto para o que ten a Jon García, a Lolo Pavón, a Víctor Marco e a Jorge García. Despedímonos con imaxes da exposición de Neira Broch que se pode ver no museo, pero lembren que poden manterse informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá.